Eu creo que a primeira parte foi unha parte moi igualada, sen ocasións prácticamente, tuvemos a fortuna de pornos por diante, e logo a segunda parte creo que no momento que estábamos para matalos, que estábamos correndo polo sector esquerdo do noso ataque, estábamos facendo moito daño, e a min estaba provocando moitas situacións de contraataque, tuvo unha clara Gerín, lograron empatar o partido nun momento que estaba para matalo. Logo sí que o partido entrou nun trance de 20 minutos no que non estaba, creo que non estaba pasando nada, encontráronse co penalti, tocounos remar, creo que os últimos minutos empuxamos, tivemos ocasións para ao menos lograr o empate, non o logramos. Paréceme, non o sei, non vin a acción, a min paréceme que ven de rebote dun compañeiro, que neste caso creo que Molina, non sei se Molina ou Rubén, non pode apartar a mão, pero bueno, eu xa co tema das maus non sei ben xa que é penalti, que non é penalti, pero bueno, unhas veces tocanche en contra, outras veces tocanche a favor, tampouco hai que darlle voltas a isto, hai que asumir os erros que tivemos, no momento de pornos matar o partido non fomos capaces, e logo a situación do 1-1 creo que é unha situación evitable a nivel de xogo, de que non creo que podemos frenar antes a xogada, creo que podemos evitar esa perda, e xa está. Nos o que temos que facer é centrarnos no que podemos mellorar nós, e todo o que non este baixo o noso control, pois pouco podemos facer. Pero que eu creo que con un 0 o partido estaba máis cerca ao 2-0 que co empate, e hai que analizar tamén o contexto de que son persoas, son xogadores, e cando recibes un mazazo pois necesitas uns minutos para sentarte a asumir o golpe, e cando xusto creo que estamos empezando a volver o partido, encontramos co penalti en contra, así que cando xa non tes nada que perder, os xogadores soltan lastre, pero un pouco non é fácil decir desde o banquillo agora hai que xogar así, agora hai que xogar asá, agora hai que... Ao final xogan os xogadores, intentan executar o plan de partido o mellor que poden, e eles estou seguro de que con un 0 se poderan meter o segundo, estaban loitando polo segundo, non creo que o equipo estivera mal hasta ese momento de empate. Non sei, non volveu o partido, e a miña opinión, igual desde fora pois deuse outra visión do partido. O máis menor se va de novo da Verás, o máis menor seguir na metade da tabla. Sí, ao final isto trátase unha carreira de longa distancia, creo que hai que chegar ao punto 45 cuanto antes, é unha pena porque tiñamos unha oportunidade na casa de a rivais directos meterlle puntos, hoxe estamos lle dando opción a outros de recortar, pero é que somos Ourense Club de Fútbol, temos que asentarnos na categoría e ir pasiño a pasiño.